como Valentín Piñeiro se lle ocurre ser concelleiro de urbanismo, tendo todos os que saben tanto ou máis que a él de urbanismo, que él non sabe e él cobrar. Para mí sería moi fácil utilizar ese mesmo discurso, pero, concelleira, nós non vamos fazer iso. Vamos a decir, efectivamente, o que vostede cobre, sexa o que din ou sexa o que non din, pois está ben cobrado. E o que llevamos a exixir, non llevamos a dicir se cobra moito ou pouco, se sabe moito ou pouco, se aprende rápido ou lento, se traballou vostede de camareira ou traballou no camión da basura. Non llevamos a preguntar iso. Ainda non se dá cuenta que está na oposición. Non se dá cuenta, por iso que sinceramente, corte la palabra. Iso a conta vostede que está na boca. Pode ter vostede a certeza que a partir desta intervención, que non é a vostede, senón ao seu alcalde, nunca máis debimos falar disto. Nunca máis. Nin do que era, nin do que é, nin do que quere ser. Únicamente vamos vixiar e controlar o seu traballo, como é o noso deber. Por favor. Por favor. Señora, por favor, respeto para quen está. Como é o noso deber, volvo a garantirlle o noso respeto persoal, únicamente a nosa obriga de exixirlle, tamén o noso desexo, que faga un traballo en condicións. Eu personalmente, sabe que fomos o seu profesor hai anos, espero que me recorde tamén, como eu a recordo a vostede, sabe que lle desexo de maneira cordial, que lle desexo de maneira cordial, se ademais que ten vostede capacidade, sobre todo que é unha persoa ética, para poder facer as cousas con criterio. Ora ben, non permita nunca que ninguén lle minusvalore o seu traballo. Nin o alcalde, nin os que, por certo, parece que apoian a usted, que non están de acordo con minusvalorarlo. E por último, remato xa. Sí, claro, porque no faro é onde, por visto, aparecen as verdades. E, ademais, a concelleira, hai un momento, acaba de referirse a esas cousas. E o que lle digo ao señor alcalde é que non pode seguir outros 4 anos, bailando na mentira e apoiándose na mentira. O alcalde lanzou a prensa, primeiro, dúas ideas. Quería cobrar a metade do que eu estaba cobrando. Por lo tanto, se ele cobra 770 e non sei que euros, será porque eu cobraba 1.487 euros, que era os que cobraba. O hai que multiplicar por 2. Pero quere mirar a nómina de veras. Teño aquí. Teño a liña. Deixe de dialogar con os veciños. Teño a liña. Pode ver esta mañá. Teño a miña nómina. Deixe outro regulado. Teño a miña nómina e teño tamén a do deputado Fervenza. Si queren doble dudas. Teño aquí, doble. Vamos a ver, o que non ten disculpa ninguna é que enrede cos números, que eses números se espallen e que ademais consten na acta. Este alcalde nunca cobrou 42.185 euros ao ano. Nunca cobrou eses cartos. Por favor.
A ver se somos capaces de continuar o pleno. Nunca cobrou 42.185 euros ao ano. Nunca os cobrou. Están nos presupostos. A máxima partida orzamentaria que houve para a dedicación exclusiva que desempeñaba o alcalde foron 31.000 euros anuais, os cales habría que retirarlle para conseguir o salario neto alrededor do 20%, 20-21%. Cando o actual alcalde diría a prensa que cobraba, que dixo a portavoz do Partido Popular que cobraba 42.185 euros ao ano, estaba, e cando o di de min, estaba dicindo tamén o concelleiro, anterior delegado de urbanismo, e tamén os anteriores concelleiros de servicios e de mobilidade, estaba sumando o que eran as retribucións netas, máis a reducción do IRPF, máis os pagos á Seguridade Social, todo xunto. El 7 de julio? O 7 de julio vai sumar o... Vai sumar o... Outro de Valentín. Por favor. A ver, entón, non pode vostede equiparar eses salarios. E non pode dicir que vai a forrar tanto. Vostede reduciu, efectivamente, o que gañaba o anterior alcalde a metade. E ben, como se quere cobrar todo, como se non quere cobrar nada, como se quere darlle todo a Cáritas, iso é vontade súa. Non vamos a apoiarnos. Como a concelleira. Se quere cobrar 1.300, se quere cobrar 1.400, se quere cobrar 1.487, será o noso apoio, non a criticaremos por iso. Como se quere poñer outra exclusiva, porque o que queren os veciños que agora o aplauden, e que agora se rín, é que os atenda. É que os atenda. E danse conta que neste momento, neste concello, hai moitas palabras, hai moitas palmadas no ombro, pero isto é un auténtico caos onde non se arregla nada. A ver, pide un pouco de respeto para este home que está falando. Siga, siga. Pode acabar. Ya, estamos ao principio que se desfalar. Siga, señor Pillán. Entón, Siga. remato xa. No, Señor Miguel. leva máis de media hora falando. Pode seguir. Perdón, está, que non é capaz de organizar a intervención. Eu creo que 15 minutos... Siga, que está dando este un bom hospital. Está dando este un bom hospital. Está dando un bom hospital. Sí, xa sei, levo acostumbrándome bastante tempo aos espectáculos que me dan os que a vostede aplauden. Pensei que cando a vostede o mirase como aplaude, deixarían de dar eses espectáculos. Pero, polo visto, van ser eses espectáculos os que intenten manter o aplaude. Volve vostede a facer un mal negocio. Sofre mamón. Por favor, non se vai a permitir ningún tipo de insulto. Por favor. Por favor, vos pido que non insultedes a ninguén. Todos fomos elegidos representantes cada un do seu grupo político e eu pido, de verdade, vos pido respeto. Respeto para quen fala, hai que escutar. E todos teremos tempo de replicar. E ustedes no próximo pleno, se queren falar aquí, teñen que pedir a palabra. Aí hai un registro e aquí non se vai a prohibir de falar a ninguén, como se fixo hasta agora. Entón, ustedes no próximo pleno teñen o dereito de falar neste pleno. Os non, porque ustedes non pediron a palabra. Siga, señor Villac. Que conste por favor, señor secretario, ao longo da intervención
todos os calificativos de enano, mamón, o que cobrei, o que teño maiores, para min todo iso, para os que me conocen, sabe que son como un pirón. Por que non? Son como un pirón. Poden continuar así, levo 4 anos, e podo escuitanos perfectamente, pero quero que conste, porque iso acostuma a pasar, que lle digan a quen goberna, o que é extraordinario e tamén tremendamente moañés, de que tiñamos que escutar os oposición. Iso só recordo que pasara en Alemania no ano 34. En Alemania no ano 34. Vayan ustedes a comprobar que pasara. Por favor, señor Villano, termine. Remato. Por favor, por lo tanto, quero que vostede rectifique as palabras da súa portavoz, que diga que as cifras que deu á prensa incluían tamén os pagos á Seguridade Social, e que nas cifras que vostedes están agora dando non se incluen os pagos á Seguridade Social. Só quero iso. Quer dicir, cada un ten dereito a que, cando menos, o seu nome quede perfectamente limpo nestas cousas. Gustaríame que o fixera. Se non o fai, ademais, terei que dicirlle que se abona vostede á mentira. E anuncio que nos vamos a abster neste punto.